A ver, unha cousa foi o acordo que se tomou na Cámara Galega e outra cousa é que a Fiscalía quere empapelar a Nova Galicia Banco, quere empapelalos e decide que é un fraude. O que pide esta moción é que, ademais de pedir perdón e pagarlo, pagar o renuncio, que ademais dice, pois sí, engañamos, foi un fraude e vamos a ver a pasta. Si a teño, porque dice moito que a teño, pero que non pegamos. Pero tamén sean millóns, que reparten. Que sean millóns que veñen aí, que reparten. A ver, non há lugar, a vida conta que nos falamos claramente, Fiscalía. En marcha o procedimento. Nova Galicia Banco, allánese, acepte o que lle pide a Fiscalía. Esa está, acabouse o problema. Acabouse o problema. A Fiscalía o que lle dice que é un fraude que pague. Iso que dice a Fiscalía. Pasamos entonces a votación. Votos a favor?